demasiado procesados. O que os nutricionistas lle chaman a alimentación vertical, vale, que son todos aqueles produtos que podes coller directamente dun estante, sexa na casa ou no supermercado, e que simplemente volves a poñer na casa, e que colles, e simplemente con que lle botes un pouco de agua, ou sin agua a veces, máis perigoso ainda, porque polo menos leva agua, e o metes no micro, e acaba cociñado, esos produtos, hai que fuxir deles. Normalmente teñen moitísimos conservantes, exceso de azúcar que nin pedimos, nin sabemos a veces que teñen, é un exceso de grasas que evidentemente non son bons para a dieta, sobre todo porque son as grasas saturadas, vale? Entón, neste caso, o que trataba de facer neste taller é que virades produtos moi naturais, o menos que fixemos foi no wok. Primeiro fixemos unhas espinacas, que vou repetir eso, porque si é moi curioso ver como se procesan as espinacas. Todos temos a idea de unha